Antes de nada, pues moitas gracias a todos por vir, moitas gracias ao Casino por deixarnos este espacio para facer a presentación. Bueno, ele é Jesús Alfonso Parada Jatos, que ven desde Meiraus, desde o Taurel, donde vive, dedicas a escribir fai moitos anos, xa ten sacados varios libros, con nós tres poemarios, despois se saca con nós Introducir a noite, que é un libro etnográfico, igual que o outro que está presentando o Aires de Meiraus. O que saca con nós Introducir a noite é poesía. Poesía, pero é unha poesía que a mellor calidade literaria vai bastante xusta. Vai bastante xusto, pero o que ten é moito valor etnográfico porque recolle palabras e recolle tradicións que son moi importantes que se transmitan. Entonces, nesta ocasión, o autor escolleu este formato para transmitiras, e no outro libro, pois, o que escolle, bueno, xa é un ensayo, donde xa conta máis cousas dos aires de Meiraus, bueno, el, mellor que a min, vos vai explicar de que tratan os dous libros, porque, bueno, yo que lle querades preguntar. Bueno, pois nada, deixo-vos con el. Bueno, benvidos todos e todas, boa tarde e noite. E, bueno, como ben dixo Rocío, pois aquí son dúas obras. Esta que vendes aquí de etnografía, que leva por título Os Aires de Meiraus. Pois é un traballo centrado no vento, por suposto, pero como tiña poucos datos, vime obrigado a meter outras cousas, pequenos retallos da aldea que quedaran sen contar noutras obras pretéritas. E, bueno, os ventos de Meiraus, como supoño que aquí en Monforte teramos algún que foi de xeito especial. En Meiraus hai catro. O vento norte, que é o aire da Fonte Fría, se chama así, un vento que castigaba as hortas, tamén quitaba as treboadas, pero se a treboada estaba xa descargando, o que facía é que soltase pedraza. Por lo tanto, era un vento que podía resultar moi positivo como moi negativo. O aire do Couso ou de Burgos era o vento soán, ese que chama polas treboadas sempre, no verán. En Meiraus, pois, non deixaba de esfumar as lumieiras, que estaban sempre orientadas cara ao leste, e cando o vento sopraba de aí, pois, non as deixaba de esfumar. As cociñas atoábanse de fume, de cinzas, e non había maneira de que tirasen. Logo, cando o último día do ano, o día 31, se quedaba o vento dese lado, pois supoñíase que o vindeiro ano sería moi seco e moi caloroso. Estaba o aire da Casela, que era o vento oeste, que, como decían os meus veciños, traía auga na punta do feciño, porque cando foaba, pois sempre había un temporal aí as portas. E, por último, o aire da baixo, o que presaxiaba a chegada das choivas, o que se escoitaba os coches pola bella estrada de Soania a Folgoso, sentíanse ruxir os coches, as fervenzas do río, e as corrientes de auga parece que gruaban por veces, e iso indicaba que o tempo iba a vir. Estes eran, pois, os 4 ventos principais de Meiraus. A máis diso, pois, falei dunha antiga ruta xacobea que pasaba por Meiraus, algo que era controlado pola Orde de Santiago. Foi unha ruta importante no pasado, que pasa que foi quedando esquecida e co tempo foi se impoñendo a ruta pois polo camiño francés, polo Cebreiro, non? Pero en tempos, posiblemente, ao século ben entrado o século XVIII, os peregrinos pois pasaban por Meiraus. Aí está documentado un hospital na aldea de Paderne, e a propia igrexa de Meiraus pois foi
un antigo mosteiro que xunto ca reitoral pois servían de abeiro aos peregrinos que circulaban por esa ruta. Non había albergues como hai hoxe, había que ir ás casas particulares ás veces, e, bueno, nada mellor que a reitoral e o antigo mosteiro de Meirás para darlles abeiro. Tamén metín un pequeno vieiro das ervas mediciñais que te podes atopar percorrendo un camiño calquera, non as máis clásicas como pode ser a macela, o tormentelo, todas estas non, as que te podes atopar nun camiño destes. E os tipos de camiños que, bueno, eu coñezo que son as calellas, os calellóns, as rodeiras do monte, os camiños de mina, os camiños dos animais, o camiño real, os carreiros e os carreiros viciosos. As calellas que eran, pois, un camiño moi encaixado entre dous valazos que coa erosión e co paso do tempo foi afondando e quedou aí, moi encaixado. Esa é a canella. O calellón, pois exactamente igual, pero máis estreito. Viña sendo que é o carreiro, pero aí, entelado entre dous valazos. As rodeiras do monte facíanse para servir de paso aos carros. Cando se arreaba o centeo no monte, había que meter o carro ata onde podía chegar. E non sempre tiña unha rodeira establecida, íbanse facendo co andar do tempo e co paso do trasfero dos carros. Os camiños dos animais son un pouco curiosos, porque os animais iban por un camiño determinado, pero chegado a un punto onde había unha petada, unha rocha, algo que os animais se negaban a ralvar, o que facían era desviarse por un lateral. Se vemos fotos do catastro do 56, por exemplo, vense que case todos estes camiños teñen outros pequenos ao lado, carón. Eses eran os camiños dos animais. Logo estaba o camiño real que comunicaba as aldeas unhas con outras. Estaban os carreiros, que é o que é en castelán o sendero, non? Un carreiriño estreito que servía de paso para os animais, as persoas, e logo están os carreiros viciosos. Non sei se algún dos que está aquí escoitou dos carreiros viciosos algunha vez. Non? Bueno, pois o carreiro vicioso era un paso de serventía máis ou menos tolerado polos propietarios, pero que non tiña dereito a paso. Era permitido, así, entre comiñas, ese era o carreiro vicioso. Cando cruzaba unha finca particular non había dereito a pasar, pero, bueno, deixabas así un pouco. Ese era o carreiro vicioso, que se pasaba, pois, por vicio, por así decirlo. Porque decían que se pasaba un padre se ponía propiedad a poder pasar. Perdón, non escoitei. Decían que se pasaba un cadáver porque naquela época había moito auga e moito eso, e ao mellor buenamente deixabas pasar por a tua finca a caixa co cadáver e que collía propiedad para que pudera pasar todo o mundo. Non o En Caurel nunca o escoitei, pero pode ser. Pode Mira, ser en que sí, Quiroga, sí. hai na zona da Ribeira, hai unha casa, unha propiedade grande, Sí. e ao lado hai unha iglesia final. Eu non lembro como se chama aquelo. Sí. E nunha ocasión pasou eso, hai moitos anos. Sí, pode ser. E colleron propiedade. Sí, pode ser. En Caurel nunca o escoitei, Pois estudian que... pero pode ser que cosas. Estaban tamén os camiños de mina, onde había unha explotación mineira, pois co paso do tempo creábase un novo camiño para ir a esa mina, a esa explotación. Houve incluso pleitos que obrigaban e chegaron á Audiencia da Coruña, que naquelas datas chegar á Audiencia da Coruña non era moi frecuente. Pero algún chegou
aí pola zona da Seara en concreto, co Mosteiro de Samos, obrigábanos a facer un camiño independiente para ir a esa explotación de ferro que había no Formigueiros. E, bueno, despois tamén falaba, a ver, das antigas medidas, que eran anteriores todas elas ao sistema métrico decimal, tanto de capacidade como de peso ou de superficie. E había algunhas, como o ferrado, que pode ser de capacidade, encher o ferrado de grans, ou de superficie, porque despois se enchía o ferrado de grans e se sementaba un cacho de terra ata onde anduvese, cuidando que no campo dunha man caesen 3 ou 4 grans, a superficie que andaba eso, pois era un ferrado de terra, ferrado de sembradura. O de Caurel ten 436 metros cadrados. O de Quiroga, por exemplo, é moito máis, creo que ten 600 e pico, e sumaría un monte dunhas zonas a outras. Bueno, tamén falei un pouco das explotacións mineiras, pero das que non estaban catalogadas. Vou falar da mina da Toca, por exemplo, ou da de Turubio, ou de calquera outra que é suficientemente coñecida. Citei 3 aquí neste traballo que eu saiba non están catalogadas aínda. Isto, pois, en relación a esta obra. E logo o poemario entre o Luceiro e o Abrente, este que veces aquí, ilustrado tamén por mí, así daquela maneira, pero bueno, a portada e as ilustracións que leva dentro son todas da miña autoría, son todas acrílicos, a veces un pequeno toque de pastel para, bueno, marcar un pouco os trazos e tal. E, bueno, o propio título, Entre o luceiro e a noite. Ese era o momento máxico do día. Porque, bueno, todos sabemos que había que traballar de estrela a estrela, como se decía, e xusto a noite, bueno, un pouco antes da noite, o sol por, cando aparecía o luceiro no ceo, era o momento de parar, tomar un alento, coller folgos, quitar a terra ás veces dos galoches, porque se andaba na cabada, sentar ali un intra a descansar, a facer balance do día, ou fora, antes de guardar a ferramenta que quedaban ali agochadas hasta o día seguinte. E ese era un momento máxico do día, porque era cando remataba a tarefa, cando aparecía o luceiro ali, que en realidade o luceiro da tarde e o luceiro do Abrente é a mesma cousa. Non son dous corpos celestes como porque a mañá se vexa ali e a tarde ali, non, nin é unha estrela, é en realidade o planeta Venus, que é tan luminoso que chámaselle así. A mañá o luceiro do Abrente e a tarde o luceiro da tarde ou o luceiro da noite, non sei como lle chamades por aquí, non sei, pola zona de Quiroga, non sei. Eu agora de Quiroga, non son de Quiroga. É que teño un familiar aí que vale. Non, é que en cada sitio pois ten o seu nome, non? Entón, pois, o propio título alude a ese momento máxico de descanso que se paraba cando aquelas xornadas interminables de tanto traballo no monte. E, bueno, despois o resto da obra pois, describe o proceso da elaboración do pan dende a cabada, pasando despois pola seda, a arrea do pan, a malla, despois viña o muiño, que había que levalo ao muiño, e despois ainda ao forno. E claro, isto non é de ensaio, polo tanto, fixen un pouco dende a óptica que marca a lírica, non? Así, por momentos, resultaba complicado tratar de explicar isto dende a lírica, pero, bueno, poñéndolle gañas, pois aí o así. Porque o pan que hoxe comemos, por incrível que pareza, é moi barato.
Se o temos en conta o que había que facer en tempos para poder ter aí un anaco de pan arriba da mesa. As tolas, Hoxe, efectivamente, as tolas e todo iso era acabada de por sí xa era complicada. E todo o demais, a sega, había dúas maneiras de segar tamén, porque se segaba sempre co fouciño, por suposto, pero había dúas maneiras, o chapodo e por súa man. Por súa man, pois era, envolvías unha falla de cereal entre os dedos, e collías a presa así, e segabas así unha outra. O chapodo era así continuo, como as xestas. Tamén había tres maneiras de atar o pan, non se ataba co vencello aí sempre da mesma maneira. Había tres maneiras, a chave, a grañola e a atar. Había tres maneiras. E logo que se falaba moitas veces cando se baixaba cos carros na area do pan, pois que a parella iba da Recadén ou que iban ás Sinxelas. Cando iban ás Sinxelas, pois era que o carro baixaba por unha pendiente abaixo cunha parella nada máis. Cando levaba a da Recadén, iba outra enganchada detrás facendo de freno. Isto, bueno, as persoas que se criaron no rural, obviamente, xa saben de que se trata, pero nas cidades pois, é algo que non se coñece. A sementeira, por exemplo, non era o de sementar o cereal, era unha especie de enxame de insectos, de mosquitos, que se vía reboar por riba das aldeas no mes de setembro, cando viñan as choivas, cando empezaba a virar o tempo, pois vías a sementeira e dicían, pois pasou a sementeira onte. E iso indicaba que xa era hora de sementar. E logo, pois, podía falarvos das parvas, que eran unha especie de pseudomedas que se facían nos montes, porque tamén se facían nas medas, claro, pero a veces, cando non daba tempo, pois os mollos apilábanse así, facendo unha especie de parede, para non ter que facer a meda e ao día seguinte volvela a desfacer, porque era traballoso. As parvas, pois, viñan sendo unhas pseudomedas. As madas, que eran as madas, pois era como unha especie de capucha que se poñía nas medas para que non entrase a choio, en datas en que non había plásticos, porque hoxe tápase con plástico e xa está, pero en tempos había que atar un mollo cola espiga, abríase facendo unha capucha e se colocabas arriba, na meda. Esas eran as madas. E bueno, o carro pois, normalmente levaba 110 mollos, que para aquelas vacas pois, era todo unha heroicidade para carrexar aí 110 mollos dende lugares bastante complicados hasta as airas. Logo, cando o pan chegaba á aira, pois na aira había aínda un longo proceso que xa o houbera antes de traelo á aira, porque, bueno, se empezo a describir como era acabada en tempos, non acabaría en media hora. Despois viña a aira, que tamén era complicado, mallar o mallo, non había as maquinarias. Despois ainda había que levalo ao muiño. Os muiños eran de auga, non había nas casas. E despois, bueno, estaban afastados das aldeas. Había que ir a veces distancias considerables chegar ao muiño. Chegado o muiño e moído, volvelo traer á casa. Ás veces cun animal ou ás veces ás costas, cando non había, o que non había era vehículos. E logo na casa cocer. Que iso tamén tiña o seu aquel, pero, vamos, como é un libro de poesía, pois xa non entrei a describir estas cousas. Alguén me comentou que lle dixera a Rocío que porque non era ensaio. Sí. porque non era ensaio, pois non sería unha mala idea poñelo. Isto xa se fixera noutra publicación, pero era moi xeral, non era centrado nestas cousas, era a nivel xeral.
Entón, pois, bueno, co paso do tempo se cadra e se fai. Bueno, este é de moi fácil lectura e moi comprensible, entende calquera e tamén é un formato moi válido para transmitir estas ideas, estas cousas do pasado que non se deben de perder, que se deben de recordar, deixar testemunha de que existiron e que non se esvaezan non no tempo, como se nunca houbera pasado isto, como se naceramos agora. Sí. Que parte que está pasando, non? Que nos esquecemos de onde vimos. E isto é o que non pode pasar. Bueno, pois, como non me gusta facer os actos moi longos, e xa é un pouco tarde, se alguén quere preguntar algo, pois aquí estamos, calquera cousa. Non me gusta que tiña que falar eu sempre e os outros a falar, pois non, se alguén quere preguntar algo, pois... A ver, xa ronda de preguntas. Yo no sé muchas veces porque claro, yo no. Bueno, me casé hace 60 años y me fui a vivir a una casa rural. Pero en Cereijo mis tíos tenían caseros. Y yo cuando me iba para allí iba a fisgar, me gustó siempre mucho, de pequeñita, iba a fisgar y metíame en todo. E vi como facían o locán, que levantaban as tolas, despois perderían el lume, e todo que recordo de pequeno. Cousas que hoxe xa non se poderían levar a cabo porque as tolas arden como mínimo 3 días e hoxe o lume non pode quedar de Pois noite. non pode. As prohibicións estatais e autonómicas, pois xa non nos deixarían. Se vai subir un concepto. Non diríais. Que son as ligas. Que nas hortas ainda se podería facer, porque ás veces nas hortas era moi convinte facer as tolas porque axudaba a tierra. Que son as velas? Partimos da base de que antes de que chegaran os minerales non había maneiras de abonar as terras. Entonces, a maneira que había de abonar as terras era facendo estas tolas. Pois, si, ademais, pois tiñan unha función máis desta que di Rocío abonado, pois tiñan unha función fungicida, insecticida, mataban moitos bechos, espantaban os ratos e as toupas, quitaban moitas pragas, e logo impedían que se reproducisen as ervas, as raíces, non había que botar man dos fitosanitarios nin das herbicidas. Era algo totalmente ecolóxico que non debería perderse, pero hoxe en día xa non deixa. Así que decir o que é. As todas ou non sei como lle chamar. Non sei, eu tamén me enterei fai 4 ou 5 anos. En Caurel chamanse tolas, pero hai zonas de Galicia que se chaman aias. Pero en que se hace? Cando se facían a casa, o que facían era, pois, Tierra. arrincar, claro, Fuego. Y eso se pone unos cuantos días. Y entonces la tierra se pone más suave, más... Y entonces era por la maranta. Y después ponen ara y preparamento. No siempre. Vale. Sí. Das a terra, ca eca, o que teña, das a volta e prendes o lume en montós. Non, pero era, a acabada era, diría que polo principio, claro. A acabada era, primeiro rozárono, que supoñíase que tiña moito mato. Primeiro rozar, despois queimábase o mato por riba da terra. Levantábanse cachos. Non, pero iso era máis tarde. Primeiro rozábase o mato, despois queimábase estendido por riba do chan para que xa axudase a abrir un pouco o terreno. Despois que as reixadas arrincábanse todas as raíces e todos os terróns a man, unha aixada que cañeran os toxos era moi complicado, porque a raíz do toxo, eso é como unha moneda que non dá. E despois deixáronse secar, e despois ainda había o apicañado, que cun sacho se lle volvía a dar unha volta para que soltasen en terra,
E despois deixábanse secar aínda algo máis, Agarrábase e preparábase. máis tarde aínda, despois se unha especie de tousa, tola, e despois metíaselle leña polo medio para que axudase a combustión. En Caudel, sí. Sempre se lles poñía algo, porque senón non Foi ardía. na zona de Camariñas. Sí. E por aquí, despois, cando me casei, vin tamén montes que así. Sí, pero además poñíalles leña no medio para que Onde saímos? Non recordo. para que ardese. Señor tamén, Poñíamos información un Caudel moi así un pouco cómica, que unha señora por non lle ardían as tolas e decía: que pasa? Os terróns están secos e a leña tamén. Por que non arden? Porque é o lume me ruín. Por que? Porque o lume é moi Que decía que non arden porque o ruín. Porque que estaban secos. Pero e despois ardían a veces por espazo dunha semana. Ao final quedaba todo calcinado, quedaban cinzas, e a terra pois quedaba así dunha cor marrón roxiza, e despois había que estendelas cunha pá as cinzas, que se chovía está moi pesada a cinza porque se enchoupaba. Pola contra, se había moita secura, aquí te enchías todo de todo, aquilo era tremendo. E despois aínda había que pasarlle a candela, que é como un arado curvo, non é o arado que todos coñecemos, que hai tres tipos de arados, o romano, que ten dúas variantes, e o de pau tamén. Ten a variante de rella e a de palmela, que se distinguen polo punzón. O de rella ten un punzón e o de palmela unha peza triangular. Despois está o de ferro, que é chaman o americano, que ten vertedeira. Pero hai a cambela, que en galego é gambela, con G, con X. Esa abría o terreno, nin o volteaba, nin nada. Esa era para abrir os terróns e axudar un pouco a abrir o terreno. Será para hacer pan para comer. Eso se placa, despois aí podía darse un proceso ata chegar ao mesa. Sí, Ahora todo muy bien, pero de aquella. Efectivamente. ahora que temos os medios, non temos que traballar. Era como ahora y por tanto, no tengo culpa con él. Efectivamente. Alguna pregunta máis ou algún comentario? Veña, animados. Ahora está pasadísima, solo de pensar que no me da ver. Sí, Y me gusta solamente estoy un poco de dejar. Aí viña un longo proceso tamén. Había que Yo me acuerdo de la trilla, soy de Castilla. Cuando iba a la canción de mis abuelos. Y había una era grande, y pasaba como por una piedra, porque sé yo. Bueno, Sí, en Castela facías así, aquí era diferente porque era un enlousado. Había que desatar os mollos, desfacer a alameda, desatar os mollos e irlos poñendo en filas, pero a espiga a continuación unha da outra. Despois mallábanse con varias persoas, con golpes acompasados, cando un baixaba o mallo, o outro subía. O pértamo daba unha volta no aire, que era así a moca, un pau así, que levaba o outro enganchado, un pouco difícil así imaxes, pero daba unha volta no aire, caía, e cando un baixaba, do lado da luz subía, sempre se poñía era unha una cosa tersa. Se mandaban as ainas. Sí, e despois reducíase e volvíase mallar polo outro lado. Así, eirado tras eirado. Pero por la zona que dices de Camarilla, las casas tenían todas un sitio. Sí, Para hacer eso. Perdón. en todas as aldeas de Galicia.
ellos habían algo. Y en algún sitio yo lo leí, que nunca lo vi, pero lo leí que donde las algas no tenían todo piedra, que le echaban bosta Sí, sí, y claro. secaba. Y cuando estaba seco, si estaba seco, era como un cemento. Eso era para rexuntar entre os chantos da aire, Sí. non había cemento, efectivamente. Eso nunca ouvi facer. Sí, eu O que sí seguía. que facer e cocer a boa e tapar a tapadeira do forno con bosta. Ali sabía que era un barco, E aí por aquí, na zona da Río Seco, de Terra, por aí, facía, non? En Caurel non das Me encanta probar. Que tiña, el problema que había comer. non, pero non tocaba. Eso era... Aquí en Comarina, Eso se queda o cemento. Só como cando salta o coche, cando vas por unha carretera, salta o coche, e se non se limpia ao momento, despois eso non se vai comer nada, porque eso queda pegado como cemento. E rexuntabas os chantos da aire, así por eso. E despois xuntabas ainda os grans, que a axuda das vasoiras, os angazos, ibase xuntando o gran a un sitio, o chanto máis grande que tiña aire. Despois ali collías en sacos e levabas ainda a limpadora. limpábase tirando o aire. Exactamente. Despois veu a limpadora, que é o aventadora. Eu xa lembro sempre na casa que se lle daba unha manivela, Así que pois a viñeron aquí. se daba unha corriente de aire con unhas cremas e o gran para un lado, a puxa para o outro e os grans partidos por abaixo. E despois unha vez que estaba así a todo isto contando que non chovese, era o que se dicía que non era, como era, a auga no horto, o sol na aire e a auga no horto. Porque non podía chover, se chovía, pois claro, botábase todo a perder. A erva e o pano nin algo vende. Claro, porque o estraga. E despois había que ir ao muiño, o muiño era había que pagar, había que ir había que encarrotar o muiño, Tengo tenía que levar una, burro, pero que menos. Te chegado a ser pagado no muiño, que no muiño había que pagar, cobraban especie, con aquela máquina que había, e roubaban, porque os muiñeiros tiñan unha zona de ladróns, que, bueno, cando se iba ao muiño, aquilo era... Se decían, cambiarás de miñeiro, pero non cambiarás de león. Claro. E despois cocer, que cocelo na casa, pois tamén o que lle chaman agora a masa madre, esa que Sí. panadería, esa ali chamábase formento. E pedí, guardábase nun recipiente de barro, cunha berza por arriba, unhas areas de sal, e prestábase uns a outros, e así ibase renovando. Despois había que amasalo, deixalo levedar, tapalo cunha saba de liño, de estopa, de liño, Pero o quente para que fermentar. Efectivamente, amasalo con agua quente con sal, con fermento, despois cocía por espacio de 2 horas. Había que ir a buscar a leña tamén para cocer, que eso tampouco Arrasando urbano. Naquela eso utilizabas moito, todo o mundo necesitaba leña, que estaban moi buscando. En pedra gastaban un carro de leña. Os que hai agora que son dun material refractario, Pero cando antes aqueles hornos de pedra facían un pan. pero xa cociñou un carro de leña, porque era a pedra, uns hornos moi grandes e a pedra, pois... Sí, claro. Eso hoxe en día... No, cada 15.
Venga, Panes. Mira, que tenían unos panes. Era para los... E aí se come os pan. sí, Os gallegos, o eu non sei qual Hombre, ya no varios tipos de receta, sí. qual creen que era máis frecuente, o galleiro vertical ou o horizontal? Porque o galleiro onde se colocaba o pan había dous tipos, o vertical, Os que din era un pau si, se era vertical. con buracos, entonces levábamos... Sí, pero había outro que estaba enganchado nas traves do fallo e era horizontal. As grandes. E aí colgábamos juntos, colgábamos juntos, e ya está. Exacto. Ponían o motor listo menos máis de gas. Claro, él como era a zona máis pequena de Galicia, ainda que poucos anos ten que min, que son apenas 2 ou 3 anos maior, pode recordar moitísimas máis cousas das que lembro, non? Porque na miña zona, cando eu nací no 73, pois daquela, empecé a ter un recordo por 75, 76, acordo as últimas mallas. Xa. As últimas mallas xa non recordo... Eu nací 40. Claro, pero o que decir nacer apenas está a 30 ou 40 km de onde son eu, e ainda se facía todo este proceso. E na nosa zona xa estaba deixando de facerse. Xa había... Sí, quero decir, entonces, casi na mesma idade, pues, recordamos cosas moi distintas, moito menos do que él recorda, porque se recorda todo, última tandada. A última etapa porque as mallas vamos, tiño xa mallas. Que mallas agora, Danos. E xa non recordo nin os chismes de mallar, nin nada, xa. A malladora que se subiu tamén. En Vilachá fixeron algos anos a malla tradicional cos paus sí, sí. E pois en Rubiá, hasta este ano xa non fixeron malla tradicional, pero se non facemos mallas, Xo facían as paus. Que foi igual así acabas sen puntar. tira sobre si mesmo. Para unos como unas bisagras de cuerda. Sí, tiña dúas partes, o que é a moca, que é o pau alto, e despois tiña as correas que permitían xirar, e despois o perca, que era o que xiraba no aire. Hai un museo etnográfico da Lin, a Casa do Patrón, que ten todos estes utensilios de antes, todos expostos, e ten, bueno, recomendo vos se en algún momento vades a Lalín, que vayades verlo, coñecelo, porque é espectacular. Teñen de todo, ven como se face o liño. Sí, pero este ten todo. Ellos ten o do liño, ten a noria do liño, ten todo. O sea, é grandísimo. En Quiroga que mandas todo, en las payasas no. Pero si hay otras, allí ya tienes Pois, si queres preguntar máis, eso no vistes. e se non, pois toca agradecer, pois, a ver, aquí a Rocío, en nome da editorial de Michela, que sempre está axudando e apoiando estas iniciativas aquí na nosa contorna. A editorial A Banca, ainda que, como están en Madrid, non os achegaron ata aquí. A todos os que estades aquí presentes, especialmente a Manola, que sempre publicita estes eventos, algo que lle teño moito agradecemento que dar a ela, que sempre se fai eco destas actividades, e, por suposto, os colaboradores que axudaron que estas obras estían aquí, e, por suposto, aos nosos devanceiros, a todos os nosos devanceiros, que se hoxe estamos aquí, todos nós, é grazas a eles, ás persoas que tanto loitaron nun medio tan hostil durante tantos anos, con tantas carencias, sin ningún tipo de apoio, e souberan sair adiante e sobrevivir algo que non sei no futuro como será, porque está por escribir,
pero se algún día volvemos recuar no tempo, pois que xa é convite que haxa aí unha referencia para que teñan onde inspirarse as novas xeracións Esperemos que non teñan que recular. bueno, pero non se sabe, o futuro está por escribir. Salto atrás, pero que non sea tan grande. Xa, o futuro está por escribir, non sabemos se irá para adiante, a veces de tanto afastarse volvemos ao punto inicial, a veces pasa. Cando se esgoten os recursos e cando todo estea super explotado, a xente tamén terá que dirixir a ollada outra vez ao rural. Non digo que sexa para traballar desta maneira, pero o rural algún día vai volver. Se queremos que a humanidade sobreviva, o rural ten que volver a coller auxe, porque senón de que van vivir. Pero ten que cambiar moito, porque o campo rural non agora. Que se jubilou, anda con cousiño por a finca. Claro, efectivamente. Non hai xente para axudar, quer dizer que as aldeas están perdidas. Sí. Non, é que das un paseo por as noites e... Grazas a todos vos, é un placer estar aquí, bueno, se alguén quere que lle siga o libro, aquí estamos, ou se queren preguntar algo máis, eu... Gracias.